Ola, boas tardes. Neste vídeo vouvos ensinar como é o procedemento para facer un círculo cromático de 12 cores feito con témperas. Para facer isto, en primeiro lugar, fixádevos que temos a superficie de traballo totalmente cuberta de papel de periódico para non ensuciar a superficie na que traballamos. Os materiais que necesitamos son os seguintes. En primeiro lugar, as témperas. Temos a cor negra e despois as tres cores primarias, o amarelo, o azul cian e o magenta. Para mesturar as cores necesitaremos unha tapa ou un plato ou un elemento similar no que podamos mesturar. Necesitamos tamén un bote con auga que sea un pouco grande porque nel limparemos os pincéis. Tamén está ben ter un bote máis pequeno, tamén con auga, que esa auga serviranos para mesturar coas témperas se estas están un pouco espesas. E por último, os pincéis. Se solamente temos uno, bueno, arreglarémonos. Se non, se podedes ter varios e diferentes grosores, moito mellor, porque así nas zonas máis pequenas podedes ter máis precisión. Para empezar o noso exercicio, o primeiro que temos que ter é a construción xeométrica do círculo, dividido en 12 partes iguais, cun pequeno círculo máis pequeno no medio. Esta construcción xa a fixemos os últimos días de clase. O primeiro que temos que facer, antes de empezar a pintar, é decidir onde imos a colocar as nosas tres cores primarias. Así que eu decidín colocar o amarelo neste sitio e, para non olvidarme, pintei unha pequena marca coa propia témpera de cor amarelo. Despois, contamos dende o amarelo tres espacios en blanco e o cuarto é onde poñemos a seguinte cor, no noso caso o azul cian. Limpamos ben o pincel no bote de auga porque temos que coller un pouquiño da outra pintura. Agora collo a témpera magenta e conto dende unha das cores primarias que teño outros tres espacios en blanco e no cuarto fágolle unha marca e aí vou a pintar de cor magenta. Unha vez marcadas as tres cores primarias, imos a pintar unha delas. Vou empezar por amarelo. Fixaros que collín un pincel un pouquiño máis gordo. Fixaros como para pintar os bordes estou colocando o pincel dun xeito lateral para que a línea me salga continua e o borde me salga ben pintado e a pintura non se me saia do borde. Para a parte máis estreita é mellor utilizar un pincel máis fino. É importante tamén presionar ben co pincel, coller bastante pintura e estendela ben sempre na mesma dirección para que as pinceladas que se noten queden sempre na mesma dirección. Cando fixemos esta cor, collimos demasiada pintura. Entonces, si vos dades conta, hai zonas máis oscuras e zonas máis claras porque hai demasiada pintura e a pintura estaba un pouco líquida. Hai que evitar que nos pase eso. Por último, pintamos o terceiro espacio coa cor magenta. De novo, intentamos facer as pinceladas de espacio para que nos saian ben e tendo cuidado cando facemos os bordes para que non se nos saia a pintura por fora. Xa temos as tres cores primarias colocadas no noso círculo cromático. O seguinte paso é facer as mesturas para ter as cores secundarias e terciarias. Agora quero que vos fixedes nas tres cores que temos entre o amarelo e o azul cian. As tres son verdes, solo que son diferentes tonalidades de verde. Temos na que está no medio é un verde tipo verde herba. A dereita temos un verde máis oscuro que un verde azulado
E á esquerda dese temos un verde clariño que é un verde limón. Para construílos, temos que empezar con unha das dúas cores primarias, por exemplo, o amarelo, e a esta cor lle imos botando pouquiño a pouco e un pouco da seguinte cor. Para facer as mesturas necesitamos a tapa e duras cores primarias. Vou empezar por amarelo porque é o máis claro e vou botar co pincel un pouco de pintura na tapa. Está un poquinho espesa, pero se está demasiado, lle botamos auga. Unha vez que tengo unha cantidade suficiente, limpo o pincel e vou coller un pouco de cor azul, pero non moito, moi pouco. E vou mesturar os dous cores, as dúas cores. Teño que mesturalas ben, porque se non as mesturo ben, quedan rastros de amarelo e azul que se van a notar cando pinte no meu debuxo. Así que teño que mesturar ben as dúas pinturas hasta obter a cor que me saia. E cando teña esa cor, teño que ver se me parece que está ben ou que teño que botarlle máis azul ou máis amarelo. Mesturei ben e agora teño que pensar se esta cor se parece máis ou a verde limón ou a verde herba. Eu creo que se parece ao verde limón, así que vou a pintar ese espacio no meu círculo cromático. Nesta ocasión, collín un pincel un pouco máis fino para que me saia mellor. Ese verde, nesta ocasión, é unha cor terciaria. É unha cor que ten máis cantidade de amarelo e menos cantidade de azul. Vou a facer a seguinte cor. Collín a mesma cantidade de azul que antes e a mesturo co que me sobrou do verde limón que acabo de utilizar. As mesturo ben, de novo, para que a pintura sea uniforme. Cando penso que está todo ben mesturado, podo utilizar esa pintura para pintar o seguinte espacio. Como vedes, o verde que temos ahora é o verde herba, que é a cor secundaria. Agora estou pintando co pincel máis gordo e xa vedes que me está dando algún pequeño problemilla coa forma de estender a pintura polo espacio que teño. Vou mesturar de novo un pouco de azul co verde que me sobrou. Se vos dades conta, esta cor non nos saíu tan ben, porque se parece demasiado á cor que temos antes. Está moi lonxe de parecerse a un verde azulado. Así que o que imos a facer é botarlle máis azul á mestura e volver a pintar. O verde que temos agora xa é máis oscuro e xa se parece máis ao verde azulado que temos que conseguir. Nunca fagades o de pintar en círculos porque despois quedan as pegadas e non queda ben. Imos a continuar o noso debuxo coas mesturas entre o amarelo e o magenta. Pero antes diso, temos que preparar de novo o material e limpar a tapa que utilizamos e coller de novo auga limpa para poder limpar os nosos pincéis. Imos a coller unha cantidade de a cor máis oscura e imola a mesturar coa cor máis clara para ter a primeira mestura. Neste caso se trata de un laranxa clarito. Pintamos no espacio que nos toca, ao lado da cor amarela. E de novo, tendo cuidado como pintamos. Temos que facer a seguinte cor. Botamos outro pouco de magenta e mesturamos co que nos quedou de laranxa. A cor que temos que obter agora é o vermello. Como non nos quedou o vermello, volvimos a facer igual que antes,
cambiamos a mestura e pintamos por enriba con moito cuidado coa nova cor, que esta vez sí que é o vermello. Para acabar, fixemos unha nova mestura botándolle ao que nos sobrou de antes outro pouco de magenta. Nesta ocasión, a cor que nos ten que salir é unha especie de vermello un pouco rosado que non se ten que parecer ao magenta, pero xa vos dades conta que é un pouco parecido ao vermello. Unha vez rematado, como o magenta que tiñamos era moi clariño, lle volvimos a dar outra pasada de magenta. Quédanos por facer as mesturas entre a cor magenta e a cor azul cian. Fixaros que as cores que temos que obter son: al lado de azul cian vai un azul oscuro, o seu lado vai un violeta e o seu lado vai un lila. Antes de empezar a facer as mesturas, temos que volver a limpar os nosos instrumentos de traballo. Para empezar a facer a nosa mestura, botamos un pouco de magenta na tapa e a esta cor lle botamos moi pouco de azul cian. Está ben sempre empezar botando na tapa primeiro a cor máis clara, porque as oscuras manchan moito e necesitas máis cantidade de pintura para cambiálas. Estános saindo o violeta, non o lila. Imos a pintar exactamente o lugar do violeta, que é o que está xusto no medio entre o magenta e o azul cian. O seguinte paso vai ser un pouquiño máis complicado. Como vedes na tapa, dividimos a pintura que nos quedou en dous montonciños e o que imos a facer é mesturar en cada un dos montóns con unha cor primaria diferente. Primeiro, imos a facer a mestura coa cor magenta e imos a coller un pouquiño de magenta, non moito, co pincel máis pequeno e imos a mesturar un dos dous montones. Temos que facer a mestura con moito cuidado de que non se nos mesture co o resto de pintura que deixamos no outro lado. A cor que estamos obtendo, como vedes, é un lila un pouco oscuro, pero é precisamente a cor terciaria que se obtén entre o violeta e o magenta. Unha vez rematado, limpamos de novo o pincel e collemos a tapa na que temos a mestura e imoslle botar un pouco de azul cian no resto que nos quedou da primeira mestura de violeta que fixemos. E de novo temos que traballar con moito cuidado ao facer esta mestura para que non se mesture coa outra cor que temos na tapa. Unha vez que temos a cor conseguida, imos ao noso debuxo e imos a pintar con ela. Como vedes, é un azul oscuro. Recordade non deixar espacios en blanco nos bordes de cada unha dos 12 espacios que tedes no voso círculo cromático. Bueno, xa casi o temos. O único que nos falta para rematar o noso círculo cromático é pintar o círculo de dentro de cor negro. Podemos pintar directamente do bote da témpera se a pintura non está demasiado espesa e se se desliza ben pola superficie do papel. Neste caso, temos que ter moito máis cuidado cando pintemos os bordes, porque son todos redondos, entonces temos que ir moi despaciño para que nos queden ben. Tamén podemos xirar o papel, se nos é máis fácil, xiralo para así colocar a nosa man dun xeito máis cómodo. Perfecto. Xa solo nos queda poñerlle os nomes. Na parte de abaixo tedes que poñer o título do traballo
Do mesmo xeito que facemos sempre, facendo dúas líneas horizontales separadas un centímetro do borde e un centímetro entre delas, e nelas tedes que escribir círculo cromático, cores terciarias. Non o fagades en inglés como está aquí, eh? Despois tedes que indicar o nome de todas as cores terciarias, que serán o vermello, o laranxa, o verde limón, o lila, o azul oscuro e o verde azulado. Como vedes, para escribir esos nomes, tamén tivemos que facer dúas líneas horizontales para cada un, pero de unha separación máis pequena que a separación do título xeral. Neste caso, a separación entre as líneas horizontales é de medio centímetro. E con isto remataríades o voso traballo. E agora imos a comparar os dous traballos. Se vos fixades, as cores que están entre o magenta e o azul cian quedaronnos bastante ben, porque se aprecia a diferencia entre cada unha das tres cores cos dous primarios que as orixinaron. Sen embargo, a mestura entre o magenta e o amarelo non nos quedou tan ben, porque estas dúas cores son moi parecidas e tamén se parecen moito ao magenta. Neste caso, teríamos que ter feito moito máis claro o laranxa orixinal para que no medio nos quedase un laranxa e ao final tivésemos un vermello. Con respecto ás mesturas entre o amarelo e azul cian, as dúas primeiras quedáronnos ben. Sin embargo, a última, o verde oscuro, non nos quedou tan oscuro. E a última recomendación: intentade pintar ben os bordes do voso debuxo, que non vos queden picos saindo ou picos entrando, porque eso queda mal. Tamén intentade que non vos queden manchas de pintura no voso papel. Pois que vos haia ben.